O Museo do Videoxogo de Galicia, en Cangas, acaba de ser integrado na rede museística. 50 anos de nostalgia, pero tamén de vanguarda e investigación que parecen non ter fin. Entramos. Non chegades a imaginar a historia, unha historia interminable en continuo movimento que alberga o MUBI, o Museo do Videoxogo de Galicia, pioneiro de España en crearse, con máis de 2000 títulos e máis de 400 dispositivos, onde Comecocos ou Mario Bros se cruzan con creacións de 50 anos de historia que ten a maior industria do divertimento. Como convencedes de que é unha expresión artística e de que incluso de que é cultura, como vos recoñecedes? Bueno, nós témolo claro dende hai moitísimo tempo. Nós somos xogadores dende hai décadas e sempre vivimos o videoxogo igual que vivimos o cinema, a literatura ou outros medios de expresión cultural. Nós témolo claro, sempre o tivemos. Aquí o que pretendemos é levar un pouco o público e transversalizar esa visión. Aquí a xente está falando con nós, está xogando, pero está tratando de coñecer e saber máis do que sabía antes de entrar pola porta, non? Ese é un dos obxectivos, tamén cambiar os títulos cada fin de semana e os sistemas. Todo o que debedes aquí dentro de un mes será distinto. Nai dun fillo de 8 anos. Exactamente. Que regras hai que ter a hora de ser usuario? O primeiro é respetar o PEG, é dicir, hai xogos que xa che indica que son unha idade que non corresponde, e despois, por outro lado, pois sempre vas sugerir. A mí gustan, por exemplo, os xogos que son de historias, que van avanzando, que van contando unha historia. Gústame, por exemplo, os que teñen un valor artístico, que estéticamente son bonitos. Estes xogos que introducen a compra ou que introducen o azar, eses non axudan, pero en cambio outros que todo depende do mérito, de pensar, de deterte, de meditar, pois están axudando ao rapaz ao contrario, a concentrarse nun obxectivo. Títulos fermosos, artísticos, estéticos, eso cando se ve despois duns minutos moitas veces é suficiente, e cando non é, pois temos proxectos de divulgación sobre o uso do videoxogo saudable. Entre tempos, idades e ilusións, Alex sae ao noso encontro co seu The Wall de 1986, autor do primeiro videoxogo galego que se amosa nun espazo exclusivo xunto a obras de 25 anos de Galicia. O exposto como xoia. É unha xoia para ti? Sí, para mí foi unha sorpresa moi grande porque a min chegábame con que estuvera no museo, xa me houbera ido pois encantado. Pero cando descubriron que era o primeiro recoñecido, a mellor hai algún máis como o meu que non se coñecía, pero bueno, nas datas que foi feito... Data 1986. A idea en principio era para facer un programa de cálculo de estruturas, porque o meu sogro tiña unha empresa de creación, o sea, de construcción de naves industriais. Entón, claro, naquelas datas facíase todo a man. Entón, a mí ocorríseme comprar un ordenador, vai de que ten que pasar unha serie de pantallas, neste caso 22 pantallas, para poder coller a nave e marcharse por seu planeta, non? Están as referentes culturais, Regreso ao Futuro, Star Wars... Bueno, isto é un pouco máis de irmáns, non? O sea, de rapaces, non? Hai un pouco de todo. Hai un pouco de todo, a ver. Hai un pouco de todo. Hai o fenómeno. Unha habitación dos anos 80, quizáis podría ser a deles mesmos, recrea soños e paixóns do momento máis explosivo no inicio dun universo propio. O MUBI, xa na rede museística de Galicia, móvese nel e avanza.